Nace en Pontevedra un novo certame de premios pro mundo audiovisual. Trátase de Mulleres no Foco, unha iniciativa que busca poñer en valor o traballo das profesionais galegas neste sector. Recoñecer a traxectoria, a aportación de tantas mulleres en tan diversos eidos de o audiovisual e, polo tanto, facer que chegue ao conxunto da sociedade esas mulleres referentes, porque as mulleres, a sociedade, no seu conxunto, precisamos de referencias. Con esta convocatoria créanse tres premios que recoñecen o papel da muller, dotados con 3.000 euros cada un. A partir de mañá poden presentarse as candidaturas que distinguirán perfis con perspectiva de xénero, activistas polo recoñecemento da muller no sector e impulsoras do emprego feminino no audiovisual galego. Non se conta a historia do mundo, porque se conta a mirada da metade e falta outra mirada. As mulleres temos historias propias que contar e as queremos poder contar. E para poder contar as nosas historias e que se construa unha sociedade con dúas miradas, pois é preciso, non? Poñer en valor o extraordinario traballo que fan estas mulleres. Para poñer en marcha Mulleres no Foco, a Deputación conta coa colaboración da Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais. O colectivo destacou tamén a importancia de visibilizar as profesionais deste sector. Que muchas veces nos decían que las mujeres no estábamos en esos puestos porque no teníamos talento. Yo cuando me dicen eso me enfado mucho, porque yo creo que las mujeres tenemos muchísimo talento. Pero es que si no trabajamos en igualdad, es decir, que ¿cómo se puede medir el talento si no hay igual mujeres que hombres? ¿Cómo vas a medir el talento entre un director de fotografía y una directora de fotografía a la que no le han dado una oportunidad nunca? Un xurado será o encargado de escoller as gañadoras entre as diferentes candidaturas que se presenten. Os galardóns entregaranse nunha gala pendente aínda de data.